Previsión para o 7 de maio de 2016. Ola a todos e a todas, saúdos de Miriam. Volvemos coa previsión do tempo dende o CPI Conde de Fenosa dende Ares. Despois deste bo tempo que disfrutamos esta semana pasada, este fin de semana imos ter, xa dende onde xoves, algunhas choivas. Espéranse choivas cara a todos os días do fin de semana, aínda que tamén temos ceos e nubes claras. O día de choivas máis intensas será o venres. En canto ás temperaturas, teremos mínimas bastante altas, superando os 10 grados e máximas rondando os 20 grados. En canto ás mareas, será case de metro e medio, tendo a preamar ás 3 menos 10 da madrugada e ás 3:20 pola tarde. Como xa estamos en primavera, os días xa tamén teñen máis de 12 horas de luz, concretamente xa máis de 14 horas. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, Tempo.com, AEMET, Tabladomareas.com e Meteoffice. Saúdos dende o CPI de Ares, perdón, e rematamos cun refrán de Mario. Ata o 40 de maio a vella non quita o saio. Non temos que confiarnos coas temperaturas, que algo de frío nos quedará. Non olvide de suscribiros ao noso canle de YouTube e se queredes os nosos datos actualizados baixaros a aplicación Ares Meteo do Play Store. Boa fin de semana.